serie de agrupacións musical, delegacións de país céntric, con francés, se ne parle. Trisman, je ne peux pas faire un discours en public, mais je crois que c'est possible que je parle en langue galicienne, parce que le galicien, c'est une langue de la Galicia. Y desde hoxe, Galicia está ainda máis unida, máis hermanada coa Bretaña. Gracias, alcalde, gracias, presidente, gracias a todas as delegacións dos países céntricos que están hoxe aquí, como todos os anos, en Lorián, gracias ás agrupacións de Galicia que nos acompañan nesta edición, que nos enchen de orgullo, que nos fan sentir moito orgullo da nosa cultura, do que fomos, do que somos e do que seremos. E moitas gracias a todos por compartir un sentimento común, un sentimento que nos une, que máis alá das fronteiras políticas temos unha unión cultural atlántica e certa que reforza os nosos venceñamentos e que hoxe se reforzaron aínda máis coa simboloxía que ten situar un monolito que simboliza o camiño de Santiago e que une Galicia, Compostela, España con as terras de Bretaña, de Francia e de Europa. Moitas gracias a todos. Para nós é un gran honor e sentimos un gran orgullo de estar aquí en Lorián, de ser país invitado. É un orgullo, unha responsabilidade e me dá a sensación que estamos superando con boa nota. Moitas gracias a todos e a disfrutar o que queda do festival. Moitas gracias.